súa vivenda e non quere abandonar o seu mundo. Óscar Facián, director técnico da área de innovación da Cruz Vermella. Estamos nesta casiña, antes vivíamola por fora, por certo, preciosa aquí, pegadiña á muralla de Lugo, e agora estamos dentro. Aquí, aparentemente unha casa normal, pero de normal ten pouco. Pouco, porque é unha casa que ten sensores, ten cousas postas pola casa para saber que a persoa que vive sola está ben. Vámonos achegando, por exemplo, aquí á porta. Isto que temos aquí, xusto encima da porta, vamos a abrir a porta. Isto que é? Iso é un sensor que detecta cando a porta se abre e cando a porta se pecha, obviamente. Vale, por exemplo, para saber se unha persona que vive sola non sai da súa casa, pois detéctase e podese chamar para ver se está ben, porque non é normal que non saia, por exemplo. Temos tamén este outro detector de presenza. Ese de presenza, sí. O normal é que a persona esta poda vir ao salón, e se non está aquí no salón, pois entón notase e se lle chama para saber que está ben, en caso de que non estea ben, pois aténdeselle iso. Isto todo, claro, aí non valería nada. O importante é que está aquí, cunha aplicación para que os seus familiares poden saber máis ou menos o que está facendo esta persoa. Eso, poden ver toda a actividade que ten a persoa que vive sola e poden estar tranquilos de que se non hai actividade poden recibir alertas incluso no correo electrónico e poden saber perfectamente que está todo ben. Co cal dalle unha independencia que, bueno, pode vir tranquilo na súa casa e sabe estar tranquilo porque está co soporte da